Boiro vende renovar a Q de calidade turística nas praias de Mañóns, Carragueiros e a Retorta, un distintivo que se lle concede a aquelas praias que cumpran uns niveis de calidade nos servizos que prestan os usuarios. O Instituto para a Calidade Turística Española concedeulle a renovación da marca Q de calidade turística as praias de Mañóns, Carragueiros e a Retorta do municipio boirense. Este distintivo é o principal indicador de garantía do Sistema de Calidade Turística Española, que concede o Instituto para a Calidade Turística Española, co respaldo da Secretaría de Estado de Turismo do Ministerio de Industria, Turismo e Comercio. A concelleira de Turismo e Medio Ambiente, Marisa Collazo, dixo que as praias do litoral de Boiro son un dos principais atractivos turísticos do concello, por iso se aposta polo mantemento e mellora constante dos areais. Son moitos os servizos e persoal encargado da xestión das praias, así como aqueles que se dedican á súa limpeza e mantemento, á súa conservación e aos servizos para ofrecer aos usuarios a máxima satisfacción no goce dos areais e de todas as actividades que se poden desenvolver nos mesmos. Este verán tivemos unhas condicións climatolóxicas adversas, pero estamos coordinando os equipos de limpeza de praias para actuar o máis rápido posible, recoñeceu a concelleira. Despois do temporal da pasada fin de semana, os areais quedaron ataigados de residuos orgánicos traídos polo mar e dende a Consellería de Medio Ambiente organizáronse os equipos de limpeza encargados das praias para que actuaran sobre as mesmas no menor tempo posible. O Concello de Boiro conta con moitos quilómetros de litoral, na súa maioría na franxa sur, a máis afectada cando as condicións climatolóxicas son adversas. O persoal de limpeza só so pode actuar nos areais durante 4 horas o día, de 8 da mañá a 12 do mediodía e os recursos dos que dispón son limitados. Dende a Consellería de Medio Ambiente estáse traballando para organizar ao persoal encargado da limpeza das praias, incluso con algún reforzo, para que os areais queden limpos no menor tempo posible e os usuarios poidan desfrutar das praias.